Literatura pois é unha iniciativa que poñemos en marcha con motivo das letras galegas na que queremos fomentar a lectura acompañada dun vaso de leite, porque pensamos que é un momento de desconexión, un momento para dedicarnos a nós. E ademais, leite e lectura e literatura teñen moito que ver. En Galicia temos o mellor leite e temos grandes escritores e escritoras e ademais literatura e o leite alimentan fano de maneira diferente. O leite alimenta o corpo de maneira nutritiva e a literatura alimenta a imaginación, o coñecemento, alimenta a mente. Así que animamos a todos os galegos e galegas que deixen de ver tantas stories e lean máis historias, que descansen esa vista das pantallas e a poñan nos renglóns dunha novela en galego. Tamén para incentivar que se escriba en galego, pois promovemos o 12º certame de microrrelatos de Feiraco. Son 12 anos nos que estamos fomentando a escritura en galego para que tanto estudantes de colexios e institutos de Galicia participen, como adultos, creadores, que tamén pois teñan esta oportunidade de participar con un microrrelato, son 500 palabras e ten, iso sí, temática libre, pero ten que comezar por un verso de Luisa Villalta. Puxenme a escoitar. Feiraco é unha das grandes empresas do sector lácteo, dos grandes exemplos tamén de cooperativa de Galicia, de traballo cooperativo moi arraigado á terra, que leva apostando nos últimos anos por difundir as nosas letras e a nosa literatura e a creación da xente nova que está escribindo. Entón, animar a todo o mundo a que participe e que, sobre todo, as xeracións máis novas, que é onde temos máis difícil pois promover o uso do galego. Temos as mellores xeracións que saben escribir, que saben ler, que saben entender e falar o galego, pero logo temos o problema do seu uso, sobre todo en ámbitos urbanos, é moito máis difícil promover o seu uso. O feito de que Feiraco estea en moitísimos fogares, en moitísimos comercios, na hostelería, fai que cheguen as letras a moitos lugares onde normalmente non somos capaces de chegar por as canles, digamos, habituais, máis de perfil máis cultural, de perfil máis académico, de perfil docente. Feiraco chega pois a todos eses negocios, a todos eses lugares, a todas as cociñas das nosas casas onde queremos estar e onde o galego ten que gañar presenza. Creo que as letras galegas se teñen que apoiar, sempre as celebramos no día que son, pero que todas as institucións públicas e privadas deberamos remar cara aí. Eu estou moi agradecida de que Feiraco conte por segundo ano comigo para isto, e a verdade é que o da literatura, o sea, o dos microrrelatos, como xa tamén o explicamos o ano pasado, para min é moi importante, porque sempre dixen que a min que me encanta escribir, así que eu animo a todo o mundo a que se presente a isto. Pero o da literatura tamén me fixo especial ilusión, porque cando vin así o que me pasaron, a información en que consistía, eu dixen, isto de literatura e tal, é que de verdade que vexo, pois a mí parece unha idea moi chula, moi importante, que sobre todo o momento de parar, desconectar, coller un libro, coller leite e alimentar todo eso, o corpo e a alma, que o vexo moi importante e que eu mesma tamén teño que aplicar, vai.